O Club Barbanza Golf quence motores para unha primavera e un verán cargados de actividades. Coa Liga de Empresas e a Infantil xa en marcha, prepáranse xa para acoller grandes eventos nos vindeiros meses. O golf segue de moda na comarca e con máis forza agora no sector empresarial. A Liga de Empresas no Club Barbanza Golf comezou hai máis dun mes e afronta agora a súa quinta xornada. Un torneo onde participan 13 equipos de ata 8 componentes cada un. Por diante quedan aínda 5 fins de semana na que os competidores intentarán deixar a súa compañía o máis alto posible. Hai poucas semanas comezou ademais a Liga Junior, unha competición promovida polo club para 40 rapaces da súa escola na que se pretende fomentar a competitividade e que se prolongará ata agosto. O broche final poñerase cunha gran festa para todos os cativos. Precisamente neste mes en xullo será cando cheguen os principais eventos do calendario no Barbanza Golf. En xullo celebrarase o Campeonato Galego Xuvenil, que servirá de antesala aos competidores para a fase nacional. No mes de agosto acollerase o Campeonato de España Sub-16 e o Benxamín, un evento que sitúa o club no máis alto do golf a nivel español. Prevese que durante a fin de semana na que se celebre se acheguen ao lugar unhas 300 familias. Antes de todo isto, na Semana Santa, o Máster de Augusta trasladarase a Boiro. Será co particular Máster Barbanza que, copiando o estilo do campeonato estadounidense, entregará un xersei conmemorativo da comarca ao gañador.